A ver, por que decidiste que os vosos fillos fosen educados en galego? Primeiro que te digo eu, que tamén alguén un lazo polo outro, é moi básico, moi básico. Somos galegos, e nós non miramos polo noso, eu utilizo moito que veño madrileño, catalán, vasco, valenciano, a mirar polo noso. E se non miramos polo noso, non miramos polo noso. O mismo digo que toca a política. É que é verdade. Os políticos que están votando aquí casi todos son españoles galegos, de ser galegos galegos. Primero miran por ben de España, e despois por ben de Grecia. E así andamos, os galegos. Desde que morreu Franco no ano 75, nunca tuvimos un autogoberno noso de galegos galegos. En o País Vasco, en Cataluña, se tiveron. E cagan por Dios. Crees que aumentou moito o número de nenos castelán falantes? Mira, ali que somos nós, que somos da Arcade, Soto Mayor, Mando PP, pois na escola, todos os nenos falan castelán. Para un cos nenos, porque falan algo na casa, cada vez que chegan a casa, que me falen de derecho. A mí falen de derecho, que non me entero. O outro día fui buscar na... Estaba indo a clase de patinaxe, a mellor igual 15 16 nenas, non sei, e a nena cando falar comigo falando todo en castelán. Eu falando en galego, en castelán. E eu era como falan en castelán. Hai como que falan así, todas falan castelán. Entón, cando falaba comigo, me parecía que era galego. Pues dime contas, nenas de 6 anos, 5 anos, todas, e miro que vivo en Soto Mayor, que é un concello de 100.000 personas, é de Pontevedra. Todas en castelán, todas en castelán, todas. Cantos anos tedes vos? Pontevedra. 5 e ti 3. Vale. Recordades as primeiras palabras deles en galego? Pues home, ahora que me así, as primeiras en galego, non sei, o primero que dicen é papá, mamá, pero iso da igual, me damos castelán, non me dou ahora conta. Pero quizás quédate moito, dame un bico, se que papi, dame un bico, dame un bico, que me diga, onde, e quédate moito esas cousas. Que opinión tedes sobre o galego na educación? Home, a miña opinión é que para min é exactamente igual, por non decir mellor, igual es igual en galego que en castelán, porque os números, o 2, o 3 e o 4 son igual en galego que en castelán. E a historia é igual en galego que en castelán. E que parece como se fora unha cousa tercermundista, e máis, ou sea, non ocupa lugar. O galego se fora en galego, castelán, alemán, chino, japonés, entero. E o galego na Península Ibérica, nos deran clases na escola de euskera, de catalán e de castelán. Porque para min é igual de español o vasco, o catalán, o euskera, que o galego. Supuestamente, todos son españoles. O galego que se falan. España, Francia ou Italia. Supuestamente o galego se fala en España, ¿no? A ver, non me tenéis con que son español. Eu agora estou falando en galego, non estou falando en español, en castelán. A ver, entón, que? É aquí quen dice a perder aquí o primeiro a galiña. A ver, son español, falo galego ou español non é español. Eu non me explico isto. É unha tradición. Ahora explico-lhe ti as cousas. Certo. Podesme dicir 3 palabras que definan o teu idioma e outras 3 que definan Galicia? El mío define mi idioma é italiano, porque vengo de Italia, do latín, fermoso, porque non é outra cousa. E a miña terra Galicia. Por un lado, síntome enamorado da miña terra, pero muchas veces cando miro como somos os galegos, o 80% son españoles casi todos, sinto rabia de non ser vasco ou catalán e que se sinta que non temos, non somos unha trupa, uns andalados, andacalados, ninguén se sinte como orgulloso de ser probablemente galego, que hai unha cousa rara, galego, si teño que pretender a España que lá uns 500 anos conquistados tal e cual, pues mira, pola historia tal cual andei un pouco, pero como viñen a obrigar a mí, si Hitler hubiera ganado la Segunda Guerra Mundial, no seríamos galegos, ni seríamos alemanes, o sería galego-alemán. Así de claro, y si Roma hubiera conquistado Europa cuando tenía conquistado, seríamos todos romanos, italianos. Y después de mirar esa historia, también era como a cuántos deben de conocer, entonces. Es una película todo eso. Bueno, pues moitas gracias. Gracias a ti, que apruebes. Sí, eso es lo que opino de verdad.